Benvidos ao noso programa cultural de Radio Escolar. Hoxe imos facer unha viaxe pola historia da literatura galega a través de 5 figuras que representan o mellor da nosa lingua e da nosa cultura. Cada compañeiro falarános dun autor ou autora explicando a súa importancia, o estilo e as obras que os fixeron coñecidos. Eu comenzarei coa poetisa máis famosa das nosas letras. Cando falamos de Rosalía de Castro, falamos dunha auténtica pioneira. No século XIX, cando o galego apenas se usaba nos libros, ela publica Cantares Gallegos, en 1863. É un libro simbólico, porque marca o inicio do rexurdimento, o momento no que a nosa lingua volva a ser literatura. Rosalía non só recuperou o galego escrito, senón que tamén expresou nas súas obras os sentimentos do pobo. Falou da migración, desa dor de ter que marchar lonxe. Falou da pobreza, da injustiza social, da saudade e da esperanza. En Follas Novas e nas orillas del Sar, a súa poesía fíxose máis íntima, máis persoal, con temas universais como a soidade ou a fugacidade do tempo. Rosalía de Castro é hoxe un símbolo, representa a dignidade da lingua galega, a forza da muller escritora e a capacidade da literatura para contar o que sentimos como pobo. Rosalía de Castro é hoxe un símbolo, representa a dignidade da lingua galega, a forza da muller escritora e a capacidade da literatura para contar o que sentimos como pobo. Eu falarei de Eduardo Pondal, poeta coñecido como o Bardo de Bergantiños. Pondal tiña unha visión moi clara. Quería converterse no poeta nacional de Galicia, como un druida moderno que transmitise orgullo e identidade ao seu pobo. O seu libro máis coñecido é Queixumes dos Pinos. De feito, del saíron os versos que logo se converteron na letra do himno galego. Iso xa nos di moito da súa influencia. A poesía de Pondal está chea de referencias á mitoloxía celta, aos guerreiros e aos heroes. El soñaba con unha Galicia forte, libre e orgullosa do seu pasado. Por iso escribía sobre Breogán, sobre os fillos da terra, sobre a natureza grandiosa. A súa linguaxe é solemne, elevada, chea de imaxes épicas. Podemos dicir que Pondal quería crear unha mitoloxía literaria para que Galicia tivese a súa propia epopea. O meu poeta é Curros Enríquez, que quizáis foi o autor máis popular e tamén o máis combativo do Rexurdimento. A súa poesía está chea de forza e de denuncia. Publicou libros como Aires da miña terra ou O divino sainete. Neles critica con dureza as injusticias sociais, a explotación dos pobres e a migración obrigada. Por estas razóns tivo problemas coa censura e cos poderes da época, pero ao mesmo tempo fíxose moi querido pola xente do pobo, que vía nel unha voz que os defendía. A poesía de Curros é sinxela e directa, cun ton ás veces irónico e outras veces cheo de rabia,
Foi un poeta que puxo a literatura ao servizo da xustiza social. Curros representa esa vertente rebelde e comprometida da nosa literatura. Eu viaxarei ata Cambados para falar xa no século XX de Ramón Cabanillas, coñecido como o poeta da raza. Soubo continuar o camiño do rexurdimento, pero adaptándoos aos novos tempos. Cabanillas tivo unha gran implicación política e cultural. Participou nas Irmandades da Fala e estivo moi vinculado ao movemento galeguista. Defendía que Galicia tiña dereito a falar a súa lingua e a ter a súa propia voz na cultura. Na súa poesía combínanse dous aspectos. Por unha banda, a tradición popular galega e por outra, a influencia das vanguardas literarias europeas. Publicou libros como Da terra soballada ou Vento mareiro. Nel hai poemas patrióticos, sociais e tamén líricos. Soubo darlle unha nova modernidade á nosa poesía. Cabanillas foi en definitiva a ponte entre o rexurdimento e as xeracións posteriores. Un escritor que renovou a literatura galega e a situou no seu tempo. E para rematar, falemos de Álvaro Cunqueiro, unha das figuras máis orixinais e polifacéticas da literatura galega do século XX. Cunqueiro foi narrador, poeta, dramaturgo e xornalista. Tiña unha imaginación desbordante e un estilo cheo de fantasía. En novelas como Merlín e familia ou As crónicas do Sochantre, recupera mitos, lendas e personaxes da tradición popular, mesturándoos cunha visión moi persoal e cunha prosa chea de humor, lirismo e fantasía. Tamén escribiu teatro, poesía e columnas de prensa. Era un verdadeiro artesán da palabra. O que o fixo especial foi esa capacidade de mesturar realidade e soño, pasado e presente, Galicia e o mundo enteiro. Por iso Cunqueiro é recoñecido como un dos grandes escritores europeos da súa época. Rosalía, Pondal, Curros, Cabanillas e Cunqueiro. 5 nomes fundamentais para entender quen somos como pobo e como cultura. Gracias por acompañarnos nesta viaxe pola nosa literatura. Seguiremos falando de libros e de autores galegos en próximos programas. Ata a próxima!